sexa patrón maior da confraría, penso darlle un pulo á construción en Porto Sás. E outra cousa que penso facer é converter o bar no Museo do Mar de Porto Sás. O petróleo. Que petróleo, que petróleo? O bar da confraría. Petróleo chamadeslle vos porque vos dá a gana. O que sí quería arreglar de chegar este a patrón maior era a concesión definitiva do petróleo. Porque eso está por arreglar, Unha boa concesión definitiva do petróleo. Xa. Esquécete do bar. Teño mellores plans para este local. Oh, carai, xa empezas ti de cacique maior, non? Ollo co que dis, petróleo? Ameazarme co bar, pero ti és un miserable, meu home. Non é unha ameaza, é unha orde. Bótateme fora. Non quero lixo no bar da confraría. Sí, papá, home, non o dirás en serio, teñen a Carmiña, Non, teu pai fala en serio, Teu pai ainda non sabe o que son as bromas. Vai cerrando as contas e facendo as maletas. Este é o bar da confraría. E aí está a porta. Maletas son un atraso as maletas. É que son. Era moito mellor un macuto todavía. Papi, deixa que xa fago a maleta, ok? Non é eso. Dixen que facía eu as maletas e fajoas. Non está dobrando nada, é un desastre. Deixa xa, ok? Desastre todo. Todo tosar que? por tosar, que eu pensei que chegara ao paraíso. Chegaras ao paraíso, pero no paraíso había unha serpe ou había dúas, eu E o que de sei. Carlos, que? Mira, porque eu non sei xa bonda, pero denunciar a Carlos hai que estar mala xente. Porque que mal lle facía ninguén, non entendo nada. É que por eso mesmo denunciaron, porque é moi boa xente, que por eso denunciaron. Isto é unha merda, non traballo. Tranquilízate, ok? Ven acá. Tranquilízate. Sentemos, ven. Desculpa, teño noxo de estar aquí. Ai, papi, só está furioso, Non ok? estou furioso, non entendes? Aquí temos que largar de aquí como a cans porque non nos queren, entendes? Porque non nos queren, lindiña. Por eso temos que largar. Papi, non fales así, ok? Non nos queren, non fales non nos así, queren, non sei como non fales nos así. queren. Como que non nos te queren, diga? como que non te queren? Este sitio que é o noso fogar, é o meu fogar, entendes? E todo o que pasou aquí, todo o que nos pasou aquí, que estas 4 paredes, non sei, por tosar inteiro. E Carmiña, que llevas contar a Carmiña cando te pregunte por o sitio onde naceu? Que llevas contar que é un noxo? Non. Voulle falar destas 4 paredes e voulle falar tamén de Couto e voulle... Mira, a Couto que entouse a cabeza, ok? Bata. Ten defectos, pero non é tan mala persoa. Ai, que boiña és. Ai, que boiña és, que 2 mulleres teño, miña nai querida, que 2 mulleres teño eu. Ainda vas defenderlo? Non, papi, non o defendo. A Ramón non o defende ninguén. E ben sabes por que non o defende ninguén. Porque un fillo de puta. Pois sí. Se o é agora, xa o era antes. E espero que Ramón estea tan arrepentido como a ti furioso nestes momentos. Non é furioso que estou. Non. Pois a ver como te digo, que Belinda e Petróleo están facendo as maletas. Porque marchan, Andrés, porque marchan de Porto Sás.
Sí, porque fui Ramón. Sí, de Ramón podías esperar calquera cousa. Calquera. Pero esta... É todo un problema, Andrés. É que non sei como se pode vivir nun sitio así. Pero ti mira para min. O meu traballo é un fracaso. E que vida levamos, tía máis eu, Andrés? María, perdón un momento. Cosas de negociado. Sí? Como que non vai asinar o acordo? Olga, a ver... A ver, teño o documento na man. Recolle punto por punto canto pedían os argentinos. Sí. Vale. Vale, a ver se podemos falar cos ingleses. Veña. Perdona, María, que era urxente. Sí, un asunto fastidiado aí nas Malvinas. Non é guerra. Non, é unha cousa dun acordo pesqueiro aí da Unión Europea. María, mira, chámote logo, vale? Veña, falamos con calma. Anímate, muller, non será tan grave. Veña, un biquiño, chao. Sí, ponme con inglés. Hello, Mr. Wolf. E non queres levar unhas margaridas? Para o xulgado, polas en auga e durante unha semana. Carlos, levo o que ti queiras, pero agora o que quero é que me atendas, sí? Xa, sí, muller, ti cumpre co teu deber, sabela. Desde logo foi unha sorpresa que estes cantís tivesen dono, Home, é o normal. Por aquí xa se sabe, todas as terras están moi repartidas. Pode que estean abandonadas, pero todas teñen dono. Na Costa da Morte, xa se sabe, as terras están moi aproveitadas. Sí. E non levas unhas rabitas para petróleo? Non creo que teña moito ánimo de poñerse a cociñar, E eu tampouco. Claro, co que teñen en riba, pois... Estades os dous á par. Sen casa. Non compares, muller, eu coa autocaravana, sabes? Que lástima de horta, Ben, mira, aquí ten a denuncia de diligencia do xulgado. Xa sabes, ocupación ilegal, uso ilícito... O normal. Aquí tes. O dono reclamou unha executoria urxente, así que... Xa, o procedimento de costume, sí. Ben, eu voume. Pasa despois polo xulgado, sí? Sí. Ala, ata logo. Ata logo. Oxe, non levas as margaridas? Que faz, papá? Ainda non acabaron as eleccións. Puritito trámite, que diría o outro. Son o único candidato. Xa, pensas que se vai votar alguén, non? Eu. Eso seguro. E con eso abonda. Pero, home, rasoa por unha vez, non para variar. Mira, Clinton, o que lle pasou con aquela rapaza. Rectificou, pediu desculpas e fora, non? Un erro teno calquera. De que erro falas? É o que merece. Tes razón, non foi un erro, non. Foi unha casicada, sí. De casicada nada. Preséntome a unhas eleccións e penso gañalas. Eu son dos que chega ata o final, non coma outros. Xa, claro. Pero desta vez pasaste da raya, papá, Lati? Sobran bares en Portosás. E un menos, nin se vai notar. Non podo sair un día de Portosás sin que Ramonsiño faja das súas, non si, Couto? Xa falaches demais. Aquí ninguén pediu a túa opinión. Non fai falta que o xures. Ai, home, esta non a tiñas no álbum. Canto che costou o litín? Tratándose de ti, 4 perras, seguro. Ben, se ve que é un traballo feito ás presas. Perdoa, Celia, pero no cartel algo mellorado está, Non veño falar de cadáveres. E cala a boca, que ninguén che dou vela neste enterro. Esqueces que son a madriña da filla de Belinda de Petróleo. Pois ocúpate deles. A min tanto me ten. Non lles debo nada. Escuita ben, mil homes. Escuita ben porque non o volvo a repetir. Como Petróleo quedes en o bar e a miña fillada sen a casa, xa te podes despedir de vivir, es unha vellez tranquila porque che vou amargar o que che queda de vida. Por estas. Es unha lercha resentida. Pero tanto ten. Quedas invitada á inauguración do novo local. Xa falei con don Vicente para que bendijas novas instalacións. Quedas avisado. Eu que avisa non é traidor. No, quieto, papá. Te vas. Deixa ir, pero pensa, que estas cousas despois teñen consecuencias, papá, Mira que teñen consecuencias para os nosos descendentes, Que as maldicións bíblicas son un chiste, comparado con estas lerias, vale, papá? Porque os coutos podemos quedar malditos de xeración en xeración. Ti pensa o que faz, vale?
Primeiro desmontar o bar. Acabouse o petróleo. Que me toca os xoguetes é que nin unha botella de Perceval temos para tomar un trago aquí todos. É que lle cae, mame? Se pillástelo todo no bautizo da túa chepa potiña... Mirade, última gota. Non sei como podedes apachorrarvos así e deixar que faga o que queira ese fillo de... Couto que merece unha penitencia de por vida, ata que morra só por aí tirado como un can rabioso. Ai, Celia leva razón. Se todo por Tozás lle dera as costas, sería a peor das condenas. Non debería falar así eu, pero sei o que digo. Pero é que é unha condena para Couto, é para todos. Pero vos imaginades Portosás resentido? Eu non penso quedar, para velo. Pobre Ladislao, o pai perdeu a cabeza. O topouna. Mira, no pecado está a penitencia. Eu non fago máis inventario. Agora as puñeteras contas Petróleo. e vía daqui, vía. Petróleo. Non vos apuraredes demais. Non apuramos Porque que eu nada. saiba, Couto aínda non é o presidente da confraría. Aí leva razón, Tempo tivemos para encontrar outro candidato, pero non houve maneira e non estaríamos agora de funeral. Non te me Celia. veñas abaixo ti tamén, nena, ánimo. Non, claro. Chamo a Andrés e fálame das Malvinas en lugar de escoitarme. Que Malvinas? E logo hai guerra en Malvinas outra vez? Eu non sei que ten ali. O caso que non está aquí. Oi, mariquiña, tes boa luita, tía. Nin despedidas nin benvidas. Supoño que efecto sorpresa aforra palabras inútiles. Cando marchas sobran adeus e cando chegas, pois, un hola. No meu caso foi sempre meditación, Realmente non veño no momento máis oportuno, non? Pero... Xa, ten que estar Portosás revolucionado polo que me contaches de meu pai. Seguro que a María ves de caído do ceo, Desculpa. Si, Olga, dime. Ben aquí, camiñando por Tozás. Topei unha veciña en Madrid. Si. Que? Que os gauchos non queren dar o brazo a torcer. Ai, carallo. Pois nada, localiza a cuña. Si, debe estar voando desde Bos Aires. Si, se sei que é un bon peixe, Olga, pero é de Melide, así que a ver. Vale, no, nada de falar cos ingleses e falar antes comigo, Veña, ata logo. Cosas de negociado. Argentinos, ingleses... Esto soa guerra a partido de fútbol, Neste caso, guerra. Pesqueira. Un caladoiro aí nas Malvinas que todos reclaman como seu, non sabes? Que lo diría, Os fiscas se encargaba dos preitos de Tarasí do Currás, agora con preitos internacionais. Sí? É que me diste dunha locutora de Portozás perdida na Amazonia. Ai, pois que saibas que montei unha radio na aldea, Ah, sí? Sabes como se chama? Como? Onda Couto. Ali todo leva o nome de meu pai. Irónico, Irónico? Sí, por chamarle de algún xeito, sí. Se non é moito preguntar que o que fas ti aquí lo con tantos asuntos pendentes nas Malvinas. Pois supoño que é o que teño que facer. Supoño. Ai, xa cheira a Portosás, Mais ben a conserveira de teu pai. Veña, non me dijas que non botaches isto nada de menos. Que non te acordaches nin un poquinho de Portosás. Estás ben? Sí, Pero isto... Ai, mi... Exactamente no mesmo sitio. Exactamente no mesmo sitio. A ver, Isto é increíble. Isa. Noite. Sí, un pouco. Queres que te faga un emplasto? Non, prefiro a medicina convencional. Que agora son unha experta, Sí? Aprendín remedios indígenas dos bruxos da Amazonia. Mira, o único remedio aquí sería dar volta agora mesmo. E non me fales de indígenas, por favor. Pero Andrés, o teu é increíble. Asasino e reincidente. Presidente... Presidente, mira para aquí. Presidente Selas, que están cruzando polo medio da estrada. E ti que? Por onde andas, lo? Por aí, deixei o único, atopei un traballo fora e agora de vacacións. Vos non saberás nada, non? De que? Do petróleo.
Unha movida, contoume aquí Andrés. Do petróleo? Que pasa? Pois... Imos, ves con nos ou que? Sí. Veña. Vamos. Ai, que desastre. Isto... non sei por qué, pero para min que é cousa de curras. Non sei por qué, Pois espera, chego. Non me preguntedes. Pitusa! Ai, Pitusa! ai, que susto me deches, Evaristo. Perdón que abría que as túas chaves, muller, pero é que aquí teño moi mala noticia que darche. Que pasou? Roberta máis Pepita segundas, Sí, que teñen. difuntiñas. De que falas, Evaristo? Asesinadas, Pitusa. Pero que nos poido matar? Eu que sei. O xuiz de antes, que xa tiña antecedentes, non creo que fora que está en Europa. Ai, miñas vellas. Pepita e Roberta. E os pitiños. Orfos. Vamos, Evaristo. Aonde? Ao xulgado. Hai que ir poñer unha denuncia. Ajá. Tamén hai que chamar a Ladislao por teléfono daquela, Xa chamarás destes xulgados. Veña, veña. Ajá, un criminal, non? Xa, Evaristo, eu non podo facer nada, entendes? Eu teño as mans atadas, Oiches? Xa, pero... vale, o teu xa está. A ti mataron as galiñas, a min vame matar a papá, entendes? Xa sei que ti é o primeiro en querer levar a meu pai por aí, pero... Melgacho tamén? Estaba pensando. Xa non, ten que ser... Eu non podo, eu que máis quixera, eu de mil amores, ben, non sabes, pero... Agora mesmo teño que cuidar do vello, Ala, ta lojiño. Xa oiches, Melgacho tamén. Parvadas. Sí, parvadas, pero a min vasme facer pasar a vergonza, de quedar na historia da vila como o fillo do único home linchado en Portosás, Como que va? Non te queixes tanto, ti. Paula! Ti! E ti? Pauliña, filla! Unha aperta de Ismael. Sabes que leva os preitos da comunidade contra as compañías madeireiras? Considérache o seu mestre en artes xurídicas, Ismael, que me di... E ti por aquí non sabes en que momento ves, Con el chegou o escándalo, Pauliña, filla, que boa cortés. Pois atopei a Andrés no aeroporto tamén. A Andrés, outro voluntario, papá, é desde Bruxelas, Si, e contoumo todo. Entón souben que chegaba no momento máis oportuno. Sabes en que momento máis oportuno imposible. Tiña que volver para contar o que os indígenas me transmitiron, o que aprendí no Amazonas. Paula era portadora dunha mensaxe, Pasa que Portosás é unha vila xorda todo que non sexa falar mal da nosa familia neste momento. Non é exactamente unha mensaxe. É máis ben un conto. Contiños. Agora ves con contiños de indio. Facas caso, conto. Quere de escutar ou non? Sí. Moi ben, pois esta é a historia. Nunha aldea perdida no Amazonas. Pois estupendo, Celia. Que ben, non? Así que Couto técnicamente aínda non é patrón maior da confraría. En que cambia iso as cousas, Celia? Pode cambiar todo. Non vin eu cousas. Sí, claro. Pode morrer aínda. Ou que o maten. Que Deus me perdoe. Pois eu non lle vou perdoar a Andrés que non me chame. Anímate, nena. Sí. De que te queixaste, a ver. Ai, de nada, Celia, vaime todo tan ben. Xa me parecía a min que non te podes queixar de nada, porque senón é visível. Celia, por favor, non me fagas falar. O meu traballo que? É un fracaso. Non é Entendes? culpa É un túa, non é fracaso. culpa túa. É na casa que non teño queixa tampouco, non? A miña filla que se cría soa é un home que... Para que che vou contar? Sí? Como? Andrés? Onde estás? Aquí? Como que aquí? Que bonito. Tiveches un pronto ben oportuno, fillo. Non imagina a falta que faz aquí. E que che pasou? Ti que crees? Ai, pena que non levaras por diante a outro que eu me sei. Marcha, ta logo. A Celia. Xa nos veremos,
Outra vez non. Non fai falta, Non é nada. Foi un golpinho, Senta. Foi nada, un toque aí contra... Pero podes infectar, entendes? Sí, Olga, dime. No, os gauchos non me pasa por aí, Olga. Evidentemente. Non, teño que falar con a cuña urxentemente, vale? Sigo intentando, sí. Sí, aquí todo ben. Vale, abur. Problemas no negociado? Ningún problema que non se poida resolver. Pois os indígenas contan esta historia cando padecen unha calamidade, cando algún veciño enferma, ben cando necesitan un consolo por algún mal. Claro, non teñen 906 que van facer criaturiñas, non? Entón, cando a aldea anda caída, o vello memorioso, pois conta a historia dun home bo. Ai, cos faltos que estamos aquí de vidas exemplares. Chamanlle o home morcego. O que, o vampiro? En todo caso, un vampiro bo. Contan que ten as orellas tan grandes que é quen de escoitar as vaguas que rodan polas meixelas ao outro lado do mar. Entón, como non soporta a dor indíxena, envía embaixadores para que remedien ese mal por riba das ondas. Que bonito, como unha ponte aérea virtual, non? Eles teñen probas da existencia real dese home. Tantas viaxes para acabar crendo na Santa Compaña. É que sabes ti, igual tiveron un contacto ou un encontro na terceira fase, que? Algo así. Pois ese home ten nome e apelido. Ai, é DNI. É cotiza a facenda, non me dixas máis. Pois me deixar acabar. Sí, perdón. Chámase Ramón Couto. Non me veñas agora con brincadeiras. Pois ata teñen un tótem que o representa. A él? Me parecese bastante. Fixo Ismael. Notase que pasou horas con el gacho, Tens unha estatua e todo. Total, que Ramón Couto no Amazonas é un santo. A quen se lle conte San Ramón Couto, Pois ali todo se chama así. Escola Ramón Couto, Centro de Saúde Ramón Couto, ata o río onde se pescan máis peixes se chama Ramón Couto. E terá baile propia e todo, non? Sorte tes. En fin, é extraño, pero ali é adorado e aquí odiado. Paradóxico, máis ben. Según a boca de tanto falar, imos o petróleo. Veña, tomar a última. Pode ser a última. Ti non ves, non, papá? Ti non podes, claro. Que se vai facer? Mareas vivas de Portosas. Pepita e Roberta, non? Non, mellor é pon Pepita segunda e a tía Roberta, porque esas eran as outras en paz descansen. Coitadiñas, eran como da familia, señoría. Tiñan un entendemento que non era deste mundo. Home, iso é normal, sendo galiñas. Pepita segunda, que carexaba con aquel, que cando puña un ovo parece que estaba pondo un pito. Escoitábala desde Cormella. Si, ó. E logo tía Roberta, que dixer dela? Roberta era ben amorosiña. Ben, pois xa me fago unha idea aproximada das víctimas. Sospeitosos teñen algún ou...? Nada de sospeitoso nada. Aquí en Portosás hai un asesino, Que me dix? Isto é un complot contra nós. Iso está máis claro que a gloria do día, Alteza? Home, pois, sendo así, non queda máis remedio que organizar a busca e captura do criminal, En principio, hai que avisar a Garda Civil, eso xa. Podemos tamén chamar a Interpol para cubrir o ámbito europeo, non? Inclusive, avisar a CIA, porque... O mellor os da CIA non, que son un pouco peliculeiros e son capaces de vir, secuestrar o criminal e leválo para xulgalo lá en Miami. Mellor que queda cousa así entre nós, non? Mellor entre nós. Se acaso a Interpol, sí, non? Sí. Moi ben. Pois estou moi contento. Esta xuíza é moi boa, non como os xuíces de antes, que teñen moito máis reparo que a galiña, non é? E que queixa terás tido os xuíces de antes? Home, que agina. Señor xuiz. Que tal, Vitusa? Que tal? Ben. Señoría, alégrome de presentarlle a Andrés, o xuiz de Portosás anterior a Carlos. Andrés e Isabela. Encantado, Isabela. Igualmente. Ola, vereu... Oi, isto daqui é o que estou pensando eu ou é que levou un golpe por aí por Europa? Pero non pode ser,
Oi, que volvemos ás andadas, xuiz? Oi, pois aquí ten un asasino. Evaristo. A asasina é máis reincidente na mesma pedra, Curras! Pero, entón, todo o dispositivo de busca e captura tamén amañado que nos quedara. Home, Andrés, que lle costaba dificultar un chisco a investigación, Ai, xa non hai respeto para os xuíces, Con criminais tan pouco afoutados. Que é o que teñen os xuíces que levan ao aquel da lei tan adentro, que asasinan por aí a seres indefensos e ainda teñen o aquel de aparecer no xulgado. Confeso, matei as galiñas. Caracho. Así, sin interrogatorio. Home... Daquela xuíce tampouco ten moito xente, porque está como volver a empezar outra vez. Non te aproveites, Evaristo. Desculpe, señor xuiz, pero xa ve que aquí todo segue igual ou parecido. Para min é mellor, case. Xa pode suspender o dispositivo de pesca e captura, Porque isto xa o reclamo personalmente ao malo xuiz. Non, deixe. Depois no meu pendello, aí á tardiña. Xa sabe onde está, non? Pois xa nos vemos ali, que aquí hai moita xente, Vale. Hola, bons días. Éramos poucos. Que? Andrés, que tal? Que tal? Ves que maravilla, Va. Por certo, que xa me contaron que agora sobes polo xulgado como testemunha. Non, nesta ocasión veño como acusado. É que Pacuco da Morocha denunciouno por ocupación ilegal dunha finca. É que non había marcos nin sinais visibles e eu non sabía que tiña dono, que... Esa leira de Pacuco levaba a monte polo menos 20 anos. Si, e mentre esa cousa quedou só na caravana, Pacuco non se inmutou, pero así que viu que Carlos botaba repolos e leitugas nela, pois... Repolos e leitugas? Sí, ensinoume Taracido a botar unha horta... Por certo... Non lle compro nitrato a Taracido, non te preocupes. Por certo, xa que estás aquí, podías te encargar ti do caso, como abogado defensor, digo. Se non chamo a Ladislao, tes problema. Non hai problema. Vaya, se non sabela, non... Non, ningún problema. Catao. Que ben se amañan entre eles, Aí tes, toda a delincuencia, xunta. Evaristo. Eu nada, Ala, excelencias, teño o aparello largo, así que marcho que teño que marchar, Veña, ala, ben vida. Mellor xa arreglamos depois no pendello. 3 e 2 5. Gracias. Esta Loli sempre escolle estes días para as súas cousas. Canto máis traballo hai ela, ala. Ai, que faltiña faz aquí, nena. Queixaste de vicio, tía. E teu pai que non dixo nada. Nin lle dei a oportunidade. Que fale co súa conciencia, se que aínda ten. Podedes crelo? Todo cambiou en 3 días. E eu a última en sabelo. Home, a alcaldesa anda en Babia. En Bruxelas. Non me digas máis. Faltas ti e Portozás cambia como ao vento. De eso podes estar segura, sobrinha. Boas horas ia atrever couto. Pero claro, non podo estar en todo. Non podo estar en Bruxelas falando da pillera papuda. O que non sabía eu era que dominara o tema ese. Pero dominar o qué, Pauliña? Que queres? Antes de aturar a Anselmo e a Carlos, mal momento deixei desamparada esta vila. Pero entón non podemos facer nada. Tratándose de cabeza un couto. Ti ainda era alcaldesa, non? Esta vila necesita unha man de ferro para que non se desmanden. E sobre todo cando hai jalos vellos no curral. E perdoa, Pauliña, pero... Non, tranquila, se hai jalos, jaliñas, avestruces... Igual deberías intercambiar experiencias con Andrés, tía. Se dependera de Evaristo e non de Couto. A que non sabe de la última? E que imos saber, neniña? Precisamente falábamos deso. Onde andará a Loli que non se lle ve o pelo? Eu xa viña, Celia. O que pasa é que ao pasar polo Peirao... É que se perdería a ti no Peirao. Pero deixa acabar. Que pasou, Loli? Pois o que pasou non o sei. Pero estaba ali, con Melgacho. Que? Miña filla non me quere Melgacho. Nin ola me dixo. Entón non te queixes. Pero como me pode facer eso? Cando eu falte todo o canto teño vai ser para eles. E que é todo iso que tes? Ti ben sabes que non lles vai faltar de nada. Poden vivir como marqueses sen traballar. Todo, nada, non che sei, Couto. Eu eses caladuiros non os traballei. Non me maree a cabeza, Melgacho, que non estou para lerlos. Pola mañá nordés, pola noite vendaval. Ti tamén o sabes. Ti xa sabes que o que queren é... Quererán, a min ansias non me faltan. É todo polo petróleo. Que ten de mal un museo do mar? A min pareceme unha idea de futuro. Ti non tes futuro, Couto. O único que falta por saber é como chimos dar o finiquito. Ti tamén, Melgacho. Entón xa non me queda ninguén. Non as fajas, non as temas. Non as fajas? A veces non sei se che entendo, Melgacho. Va.
Oes, Mango, e daquela esa que é? Famos a revisión dos 19 puntos. Estate tranquilo 5 minutos, home, estate tranquiliño 5 minutos, faime ese favor. Daquela que, meu home, que... Vai, non sei que tes pensado facer, que... Non lle vexo posibilidades ninguna, sabe? Eu que sei, terei que marchar. Home, quédate Andrés, Andrés ten un... Andrés ten un lotazo de influencia, Non, sabes? Andrés nada. A mí faime gracia que me defenda, porque me cae ben, non? Pero a cosa está ben clara. A leira de Pacuco, se el quere botarme dela, pois ten todo o derecho. Si, a leira dela, pois non sei. Eu non sei que te dicir, que... Sei que estás levando moi ben este, que non por paso, por todo o mundo, pero... Non sei. Curriolo, faime un favor, traballa a modo, que estou intentando falar con Carlos. Mira como estou, faime ese favor a mí. Que perdoe, señor, que perdoe. Como é? Así está mellor. É que non quería interromper unha conversa tan interesante. Descúlpeme. Non é que vaya a pasar a historia, non? Pero para pasar o tempo ben vale, non? A ver, Curriolo, ven aquí, que tes, veña? Que teño? Dimo, a ver. Que teño? Sabe o que teño? Teño dos colegas, dos amigos, como lle queres chamar, que non saben defender o que é así. Ese é o que teño eu. É unhas ganas de esganar a gente que non sabes ti ben as ganas que teño de esganar a gente. Collelo polo pescozo, esgañalo as... O coche xera de alguén de confianza, non? Digo, Ese non confío en ninguén, Carlos. En ninguén. De conto esperábame calquera cosa, pero deste home a mí sorprendeu-me moitísimo. O que me tiñes que dicir, Dimo. Nada en absoluto, Pedro. Somos irmáns, Dimo. Nada en absoluto. A mí o que me preocupa é a miña fillada o día de mañán vela por aí con calquera mangante. Eso que me preocupa a min. E ti tamén, me tens que facer un xuízo, ti tamén, non? Eu non son xuís, Petróleo, non son xuís. Entendes? Nada máis que amaño motores e é que me deixan as visitas. E que queres que faja, Dimo? Que queres que faja eu, Dimo? A ver... Non sei. Ti e máis Carlos marchades. Eu quedo aquí. A min esa historia non me gusta, A min tampouco, a vida é moi puta. É moi puta. Hai que cobrarlle, ti non lle cobras. Entendes? E o casador que? Que pasa co casador? Non sei. É que eu xa non teño forza. Quédate con el, ponlle preso. Eu non aguanto máis aquí en Porto Sá, xa non... Eu deixo, você que teño que ir buscar a Andrés. Veña. Veña, ata logo. E alegrades a cara, oi? Ou non alegrades, eu que sei. Eu non quero casador para nada, Petróleo. Non quero favores. Non quero favores, tampouco quero que che pisen. Entendes? O senón, mira, quero un favor. Foi un favor, baixa da burra. Párate un pouco a pensar as cousas. Tes unha filla, unha muller. Hola, Currás. Que hai? Que tal? Que? Amañamos o noso? A canto antes mellor, veña. Pois veña. A ver, 5? Veña, 5 non discutimos máis. Xuís, vostede está me vacilando a min, Se quere, imos ao xulgado e arreglamos ali, Pero Currás, vimos agora mesmo do xulgado. Deixeches que amañamos aquí, non? Xa, pero estáme ofrecendo 5 por unhas galiñas que poñen ovos de 4 xemas. No, 2 xemas. Eran 2 xemas, Currás, acórdome ben. 2 xemas eran as nais. Pero estas poñen 2 ovos de cada vez. E 2 máis 2, 4. Sí, a raza que mellora. A ver, que? Canto queres por as galiñas? As galiñas, xa co que subiu a vida, xa valen 6. Pero, con o entendemento que tiñan elas, que falaban barallete co raposo, e todo. 7. 8, porque aquelaban moi ben no galiñeiro, que eran moi limpas, A ver, 9. 9 por elas xa casi que chegaba, pero que tuveron pitiños, hai que mirar pola familia. 10 non se foron... É que non teño máis, Currás. Non ten máis? Non. Bueno, pois 10 non está mal. Veña. Pero que me dá? Non, en euros, Pero como que en euros, Currás? Non ando con euros, teria que ir ao banco. Agora a peseta non vale, o banco tampouco está tan longe. Va. Estas redes aquí? Que pasa? Estou largando aquí o aparello. Aquí? Que pasa, choven peixes por aquí ou que? Era vos se chovera, cajina. Esa sería como a canción. Por el monte las sardinas trailará. Xa, pero as redes son para pescar, non? As redes son, pero no mar non... É perder o tempo, que non se colle nin a caldeirada. É máis hai que ter licencia, que non lle dan a calquera, Ajá. Aquí polo menos se quera ainda de vez en cando malla algún xabarín, mira. E tes licencia para coller xabaríns? Licencia? Os xabaríns teñen licencia para vir aquí a coller a miña colleita toda. E fosarme e estrajarme toda,
É máis suís. Agora, o aparello no mar xa non se pode largar, por culpa da Europa ou do carallo. Entón, se non se pode largar no mar, pois habrá que largar no monte. Mira, non me fales nin de euros, nin de Europa, nin de nada, porque me teñen tolo xa. Logo, está tan mala cousa por lá. Se eu che contara... Teño aí unha botiña de Perceval, Pois... Ve. Cuidado ca lama, cuidado ca lama. Non te preocupes, Pitusa, xa arranxei a caravana para marchar. Non se fala de outra cousa en Porto Sás. É unha peste. E os que quedamos uns apestados. Pois que papeleta a miña. Non podo quedar no bar e non lle quero alugar un piso a Couto. Se cadra Elena ten libre aínda o que deixei eu. Pois. Para vostede, Pitusa. Para min? Non sei que dicirlle. É moi bonito. Díxome Currás que lles quería moito a Pepita Roberta, entón... Gracias, señor xuiz. Vou non levar para a sala de vistas, que había de estar máis quentiño. É moi bonito. E cantas moi ben, non si? Ben, pois, volvendo ao tema, é así entre colegas. O asunto non hai por onde collelo. Así entre colegas, lamento discrepar, señoría. Ten razón. Os tres somos xuristas. Vaya, eu estou retirado, non? Como a Candí, pero aínda así, non? Que curioso. Os tres estamos de acordo. Entón, que podemos facer? O Pacuco este da Morocha pedido indemnización ou algo? Non, se el non é mala persoa, pero quere ver a caravana fora da finca canto antes. Home, se queres, non sei, mareamos un pouco o tema, gañamos algo de tempo. Non fagades nada. Vaya, se queredes, podedes irme despedir. Pero onde vas ir? Pois agora que o dis, non sei. Eu que estou tentada de pedir o traslado. Señorías, Que señorías, Pitusa, que estamos entre colegas, muller. hai tempo que teño gana de facer algo. Non sei se podemos axudar en algo. Si, se está danos a man... Conte con nós, muller, sí. É algo moi especial e agora que teño xuntos os tres últimos xuíces de Porto Sás, pois... quería facerlles unha foto, se non é molestia. As que queiras, muller. A ver, como nos colocamos? A ver, que lle parece Carlos Endrés comigo no medio? Perfecto. A ver. Perdón. Sí, dime, Olga. ¿Qué? No, mira, imos dar un ultimato. Sí, tanto os ingleses como os argentinos. Se non queren firmar o acordo tal como está redactado, que se vayan despedindo dos fondos para financiar. Sí, xa está. Dámoselos a outros. A Timor, que boa falta lles fará. Está claro? Veña, que metan o caladoiro ás Malvinas onde lles pete. Alá, ata logo. Desculpade. Home, non sei, Celso, eu penso que te estás precipitando. A ver se te convences. Ti que és abogado. Non precisamos abogado, lindiña, xa o falamos. Morro o conto, Petróleo, por pero favor. penso tamén que a vosa presencia en Porto Sás pois sería a maior penitencia para o meu pai. Ou polo menos dame unha oportunidade, non? Pensa no do con negro, que andaba unha chica por Currás. Déixame que prepare unha estrategia, neno. Se nesto é como todo o que resiste, gaña. Non é que sabes que teu pai era dislao. Boas noites. Xa non eran moi boas, pero agora son peores. Ves el son de pasa, que sí, papá? Sí, claro. Ven ver este bar antes de que desapareza. Papá... A eso veño, precisamente. Ves, é sentimental. Contigo teño que falar eu. Pois aquí me tes. Papi. Papá, que? Papá, quen é ese, ó? Xa falaremos ti máis eu máis adiante, Agora veño tratar un asunto máis urxente. Veña, dalle unha oportunidade, Celso, sí. Non manche as mans, Petróleo. Cala ti, deixa que falen xa. Cala de todos. Basta de tanto cacarexo. Mira, mellor pensado. Fai o que teñas que facer, total unha jaliña menos. Documentación do bar, contas do último ano. Mañán queda chesto libre. É que non temos nada máis que falar ti máis eu na vida, Non preciso as túas contas, Petróleo, é home de palabra. Aquí en Porto Sá xa non hai palabra.
Veño facer as pases, Salso. Por min podedes quedar aquí. Ti que dis? Ti pensas que podes chegar a un sitio? Que a túa chaqueta de manso, dispoñer da vida da xente, disponer da vida dunha familia, pero ti quen carallo... Ti quen... Celso, home, ben se ve que está arrepentido, Estás culpando, non? Non falei do bar. Ofrézoche o posto de quiosqueiro no meu Museo do Mar. Xa me parecía a mí, xa. Ponte fora daqui. Mañá tes esto libre. Ponte fora daqui. Pero ti que pensas? Que eu son quiosqueiro. Ponte fora daqui. ¡Fora daqui! Xa te arrepentirás, Xa Petróleo! tiñas que estar fora daqui, Ramonazo. Non ves como é? Ofrécelle o quiosco, é o quiosco quería, é, entendes? Se non o quere el, para min, non? Que fresquiño, Carlos. Ois, xa me dirás onde vas instalar a caravana. Ata cando tes de prazo? Remata hoxe. Oxe. Ois, sendo ti do corpo, non podías, ao mellor... Para qué? Canto antes, mellor. Hoxe aquí e mañá quen sabe. Home, non te preocupes, que este niño a faixa que queda de ecosistema, eh? Tamén tes razón. Non é mal plan. Non hai outro. Ois, hai prácticas de aniñamento ben curiosas. Estou me acordando agora dunha temporada que pasei nos Callos, en Cuba. Un paraíso da ornitoloxía. Pensei que ias falar de mulleres. Mulleres? Noutra ocasión. Lembrareicho. De que estábamos falando? Ah, sí. Pois aniñaba ali unha especie de alcatraz, un paxaro, que vai buscar o alimento varias millas mar adentro. Que, por certo, cando foi o descubrimento de América, o alcatraz este e os paxaros bobos, é polo que se guiaban os mariñeiros para saber que xa había terra cerca. Que che parece? Ah, eses eran os paxaros que viu Colón cando foi para lá, non? Non, non. O que describe Colón é o albatros, unha especie de ave peláxica que habita varios meses mar adentro, sen vir a terra. No, tamén, como se guiaran polo albatros este, ao mellor ainda estábamos buscando América. Seguro que eran truquiños de Colón. Truquiños os do alcatraz este do que che falo. Non pasa o traballo de facer o niño. Dedícase a meterse nos niños que deixan outras aves baleiros. Oh, e cando chega o inquilino? Pois a buscar outro niño baleiro. E así sucesivamente, non? Sucesivamente. E como dis que se chama o paxaro ese? E ti és moi pequeniña para entendelo. E eu son grande demais para entendelo tamén. Non. Mira as maletas que fixo mamá. Viches que malas son as maletas. Que temos que marchar por culpa das maletas. Roco. Pasa. Non, miña prenda. Veñome despedir. Non sei xa que cando volvo do xulgado xa non estedes aquí. Non, muller, ti podes quedar canto quires. Total, a Ramón non creo que lle importe, porque vai empezar a obrar polo petróleo. Cando este obrando no petróleo, ti has de estar no xulgado. Xa, pero sin unha familia vivindo aquí, esta casa vai ser o sitio máis triste do mundo. Eu non quero vivir nun sitio abandonado. Che. Déixame. Collete, pero non hai maneira. A ver, Carmiña, veña, Que pasou, que Carmiña? recha, que foi, oi. É logo que... Que che non a recha desta? E xa sabedes onde vai medrar esta menina? Que rechiña linda, ben. Non sei, medrará onde haxe un traballo, che. Xa, pero o traballo principal é cuidar dela, ou non? Non lle faltar nin cartos, nin estudios, nin... Petróleo, non che estou a falar de cartos. Estou a falar de amor. Xa o sei, muller. Pero o amor non se come, eh? Xa, pero sen el non se vive. Ten uns pais, esta nena ten uns pais, verdade? Ten uns pais que han de querer ben, oh. Sí, pero vai perder o cariño de todos os demais. Non se pode ter todo. Petróleo, hai que tratar de conservar o que se ten. E Carmiña, aquí en Portozás, ten os seus padriños, e ten unha familia que non che colle no bar. Non metas a todo o mundo no mesmo lote, Petróleo. Pensa nela, sí. Non fago outra cousa, che. Aí veñen as forzas da lei, Carlos. Boas. Hola. Ben, pois a nosa presencia aquí obedece a un único motivo, así que canto antes rematemos mellor, non? Don Carlos Porto, é o meu deber comunicarlle que finalizou o prazo acordado con don Francisco Xesús López para o abandono da súa parcela. Iso é todo.
Pois supoño que, tendo en conta o meu pasado, non debera poñerlle atrancos á xustiza, non? Non esperaba menos de ti, Carlos. En fin, boa viaxe. Ben, Isabela. Cortizo, veñame. Foi un placer. Anselmo. Alá vai, un veciño menos en Portozás. Lástima, ó. Con Carlos e Moiseu traballamos nunha morea de casos xuntos. Ímolo botar de menos, Ten razón, señoría. Hai xente que se fai querer. Ata as pillaras papudas o van botar de menos. Sei non ben. Ben, queda suficientemente verificado o abandono da parcela, non? Pero, señoría, esa leira tamén ten don. Ah, pois, que tramiten a denuncia, non? Ten razón, mentras non haxa denuncia. Hola. Hey. Boa, pero que sorpresa. Xa ves. Vemos por aquí. Pois... Non queredes tomar un té, non? Home, pois, se o tes feito, sí, veña. Total, nós xa rematamos o que tiñamos que facer. Fago de contar. Vamos. Botadme unha man. Veña, xe damos. Non está nada mal este solar, Alcatraz. Case me gusta máis co outro. Así que conseguiches que curras deixar o furtivismo. Te sientes fracasada. A mí non me fai gracia ninguna. Iso é o malo. É que o único que sinto é pena. Por ti, por mí. Dime, Olga. Que colla un avión esta noite. Pero tan mal están as cousas. Non, esquece todo o avión. Que deixo a cuña? Que eu non quería negociar. Como? Sí, claro, como non vou saber que os peixes das Malvinas teñen entendemento. No. Ay, vaya. María. Agora sí. Sabes canto costa? Vai Carlos, non? Espétalle todo serio, dille nas miñas circunstancias non vou entorpecer unha decisión judicial, non? E colle a caravana e arranca. E claro, Sabela, grande como é, a cadros, non? E Cortizo, non sabes, o loiriño, o fillo de Massimino, non? Ou a xente, pouco máis é chora o rapaz. Hai que ver como é a vida, chico. Agora que Carlos empezaba a gozar en Portozás. Non me encontro, Jardache non me encontro. Na maleta de Carmiña. Entón, Sabela e Cortizo xa marchaban, e colle Carlos na caravana e vira, bimba. Achanta unha nadeira do lado. De verdade, fixo eso, Carlos? A cartilla, Non, che. cos documentos no meu bolso. Ai, e agora que? Agora volta a empezar, non? Quen o ia dicir? Porque Carlos Porto, o home máis oso do mundo, de furtivo a quen se lle conte, non? Isto queda nos anais de Portozás, Queda algo en terra, xa verás, Que non, papi, que está todo. Hola. A ver, compadres, que este pecador ven facer penitencia. Ui, mal empezamos así, Celia. É un falar, Monchiño. Non dejades nada escuitado que vos ten que dicir. Veña. Sen empurrar, Quero que saibades que non quixen dicir o que dixen. Creo que non era así, Está ben, que sí, que o dixen, pero estou arrepentido. Ramón. É que non quero que marchedes de Portozás. É algo máis? Sí. Pídovos perdón, de corazón. Se vos ides, non podería mirarme nun espello sen noxo. Aí creo que te pasaches, Monchiño. Amigos. Veña, dame un aperto.
Hoxe é un día moi feliz para este vello. Sí, e para que sexa un día feliz para todos, aínda falta algo. Ou non te lembras, Sí, Eugenio? sí. Que retiro a miña candidatura a patrón maior da confraría. Os meus anos xa non estaban para eses traballos. Isto haberá que celebralo de alguna maneira, non? Unha festilla. Benvido, papá. Unha festa, claro. Sí, claro, todo é unha festa. Chegamos, pedimos perdón e xa todo é unha festa. Aquí todo é unha festa nesta vila. Non é así, papá? Non é así. Que o corazón sofre, entendes? E non lle podo pedir a Paristo que non ten dous corazóns, vale? Pero sempre podemos recorrer ao home morsejo. Home morsejo. O morsejo creo que va, non? Sí. No, están falando de mí. Contalles, nena, contalles. Unha historia da Amazonia. Evaristo, cárgalle aí do sal para que lle turren da chiquita, Vale. Ou que? Espera, sacamos daqui, abre. Zafas, que tío. Safo, home safo. Ai, que chapa. Estaba pensando eu que o conto ese do home morsejo a mí parece un conto podre de carallo, Home, podre xía non é, porque o conto deles, entendes, é como o noso aquí... Como o noso sacontos lá. Como o noso sacontos, como os nosos encantos que había ali na praia que metían medo, pero eles teñen o medo metido na Amazonia, entendes? O morsejo da Amazonia... Que tal vez tanta cabeza ese da selva, Estamos nós moi ben aquí en Porto Sá, estamos ben da cabeza no tazo de ben, non? E logo non canta que mal temos aquí. Home. Somos algo de contra o rabo, pero estamos ben, logo. Contra o rabo, revirado, salá na Amazonia, eu teño estado ali, meu home. Vai ti para lá, É bom. Home, logo non está a venir aquí, pate... que máis se pode pedir, mira. 4 sardiñas, Ves, Desde logo, tantas ganas das vacacións agora que chegaron. Al vai o chiste. Pois imagínate que non chegara. É que pode imaginar iso. Ti dá ideas. Eu do que xa teño ganas é de ir ao instituto. Instituto. Xa que dis, ata o nome soa repugnante. Instituto. Pois, bacharelato ou Que é iso? Pois xa sabedes o que ides elixir. A mí que non me veñan con contos, Eu quero ir aos percebes. Pero se non te la idade para a licencia. Mira, eu nascí para ser furtivo, entendes? Xa cando fun concurrar, pois... Eu que sei, é un fenómeno. Bom, así calquera. Pero a mí non me deixan. De que vas, Fito? Xa estás matriculado? Bueno, pois xa me desmatricularei, eu que sei. Eu que quero ir aos percebes. Jofitiño, ti polo rejo a estudiar, Vamos, aos percebes se irás. Comelos, cando galles para poder pagarlo, claro. Ala, veña, de momento sardiñas gratis. Veña aquí, Ala, veña. Un miñeño. Este quere morrer de rapaz. Espérate. Vai con o refresco xe a Petro. Que pasa? Vemo dixir aquí, vemo dixir... Pero canto sedes vos, o canto son... Pero mira que sardiñas me daches. Ala, che vai a fallar. Ai, a verdade é que non me imagino vivindo noutro sitio que non sexa Porto Sás. Tampouco eu imaginaba que o Esperanza saíra adiante. Ves, todos temos algún motivo para celebrar algo. Antes, polo visto, era fácil decidirse. Ciencias ou letras, pero agora... Eu escolli o bacharelato artístico. E se non hai en Porto Sás? Pois aí está o problema, non? Que problema? Que non podemos escoller, meu. Ti tamén vas escoller o artístico? Eu nin artístico nin nada, Eu que quero bacharelato mariñeiro. E se non hai que o vayan facendo, pero xa, Veña, Belinda, 4 fantas. Mala marea. Así non imos a ningures. Veña, muller. Non te desanimes despois do que levamos resistindo. Necesitamos outro barco, Elena. Como outro barco? E logo pasou algo a Esperanza. Miña Rosa, fala, non me deixes así, por favor. Que é pequeno demais. Pequeno. Pequeno demais para tanta nécora. En 2 horas enchemos a bodeja. Pero mira que es, Ampliamos la flota. Ai, como me tiñas, muller. Sabes o que temos que facer? Diversificar as capturas. Imaginas? Os nosos barcos no Ártico. No Ártico? Claro, ali é onde está o futuro. Reservas de bacallao, soja, lubina, unha maravilla. Pesca de altura, claro. Paralelo 80. Paralelo 80, aí quería chegar ti, Terra do Norte. É o home do norte. Vladimir. Ai, Rosa, Rosa. Pero outra vez, como lle puideches facer algo así, Evaristo? Unha estafa. En euros.
E que esperabas, Pitusa? Pois o peor de todo é que non hai dúas en tres, Pois hai que ir pensando en parar. Evaristo. Pediño unha presa de percebes, pero pedirlle a Evaristo que pare. Pois será unha de cal e outra de area. Non se pode ter todo. Dimo a min, María. Pitusiña, esta. Esta vai esgorichar. É que está a mellor asada de todas, Quedamos cargo de 5 minutos e non me manches a casadora, Ti estás me queimando, Estou che queimando, sí. E xa verás que venche mollo o pan. Ai. Dixo eso, teste que Non, facer. papi, dixo mamá, mamá. Non ves que os nenos sempre recoñecen primeiro as nais, Dixo mamá, mamá, mome. Pero, lindiña, que me dera a min que dixera mamá, pero que dixo papá, Ai, che. sí, non me digas. Non, dixo mamá, mamá, mamá. Onde vai a sí. nena? Está con Sabela arriba. Pero mira, eu estaba ali, xa primeiramente eu estaba ali. Ti non estabas ali, E a nena, eu estaba ali mirando pa nena, facendo nada. Sí. E puxo o buzo así, e non sei como fixo, e dixo, papá, Ai, sí, papá. Dixo, eso custalle muitísimo, decir papá. Ia che mentir eu a ti. Así come, morse. Se escuitaches a Pauliña, Teñen que ser ben inocentes esas xentes túas do Amazonas, como anxos. Non empeces a Celia, teñamos a festa en paz. É que ten o seu aquel. Couto, un santo. Non me digas que non ten o seu aquel, Ramón? Pois dis que nas distancias curtas perdo certa aura, pero Non me digas máis. Faltan os coros, debe ser eso. É que ti rexeitas as novidades. Hai que ter amplitude de mira. Sí, é que eu xa non teño nin asos, nin a idade, para descubrir un couto novo. Se ti quixeras, eu aínda podía, Se che ocorra. É que ti xa non mandas sin min, eu non son o consello. Se te volvos bo, marcho de Portosás como Celia me chamo. Xúralo. Eso xa está mellor, así. bruxa! Mirad unha cousa, por min seguide todo o día, pero é que, Couto, está locura esperando fora, Don Vicente, fúiseme da cabeza. Ai, vas velliño, Couto, vas vello. Ti tampouco esa pantera que eras, Ai, non queres probar? Quero probar. Tolón, Ala, veña, que temos un Salvouche a campá, que senón... Mira, aproveita que está aí don Vicente, que che faja un exorcismo. Pajo eu, Couto! Don Vicente, non me mollo pan, que xa mollo a sardiña, home. Esqueciuseme de avisalo. Xa non fai falta que veña. Mira, Ramón, unha cousa é unha cousa, pero isto xa é demasiado. A min ninguén me avisa de nada. Tenme que perdoar, don Vicente, non sei en que teño a cabeciña. Paso media vida agardando por algo que nunca chega a acontecer. Xa me gustaría que pasara agora, pero... xa ve. Daquela non vai haber obras. É o Museo do Mar. Pero, entón abandonaches o teu proxecto, Ramón. Que hai que facer? É un proxecto demasiado avanzado para esta xentiña. Pintoresca. Atrasada, diría eu. Case lle vou botar unha bendición. Nunca está de máis. Don Vicente, cuspa para norte, carallo. Currás, bicho, xa está empezando a música, É máis, sí. Escoitas? Os Ignacios de Portocubelo. Ese é o grupo aí da parte de Lira que planchan a música, De Lira? Pois ten moito mérito, rapaz? Que son 3 xeracións de acordeonistas que manda, carallo, O avó, o pai é malo fillo. O pai do avó non, o pai do fillo, do neto, vaya. O conto é que o avó, o fillo é malo neto. É que tocan as maracas. Que van tocar as maracas? Tocarán a lira, non? O que se me estáis tocando vos a min un caralliño, Así que riando de aí, veña. Ai, que ben que remate todo así, non? Todo. Claro, chegamos ata aquí e ti quedas en Portosás. Sí. E ben? Ben. Quero dicir, sen preocupacións, sen ansias de futuro, sen Ah, sí, así, tan ricamente. Claro.
flota pesqueira rusa é, que me dis? E dos buques, que me dis dos buques? A máis grande do mundo. Hai un que se chama Natalia Kurnikova. Ese 130 metros de eslora. 8.000 toneladas de desprasamento. Máis de 25 persoas traballando, entre homes e mulleres. Rusos. De que estamos falando, Anselmo? Bueno, eso é un puntazo. Un nivelazo, vamos. Pois eu que queres que che diga. Eu onde estea unha píllara papuda. Vaya teima que che entrou coa papuda, Anselmo? Non te me poñas místico, Brais. Eu dígocho como o sinto. Batiches cunha onda e atopache lo grial. Atopelle un sentido a este mar noso. Home, nos tempos que corren iso ten un mérito, sí, señor. E a ti como che fui? Nin punto de comparación, claro. Eu atopei un traballo que nin sequera me gusta. Entón, por que non volves á radio? Eu estou de vacacións. Paco, mira onde pa los pés. Déxate levar, muller. Déxate levar. Mira que vir con esta roupa. Que ten a miña roupa? Das noso. Non te cheques tanto, Non te cheques tanto, se foron a de 15. Non che había importar. Derrétete, tousiño. O cerebro vouche derreter. A min bailar non me... Non me cambies de tema. Xa non, é que... Vaya, algo hai que buscar, pero un piso a mí non me... Un piso non é o teu, claro. Claro, tampouco me vou andar aquí ás voltas, mas teño que estar. Pois ímonos. Agora? Se queres. Claro, é que estou, mira para aí, estou tan para longe, Pero esperamos a que acabe esta pesa, vale? Ai, Vale. Cambio de parella. Cuidado cos hippies, que empezan coas flores, seguen cos paxaros e rematan co amor libre. Ou coa abolición da propiedade privada. Que me ia dicir a min, non? Pero iso dos peitos ten o seu aquel, Pero falas en serio? Sí. Home, tiñas que buscar unha solución menos provisoria. Vante volver votar. E agora que xa nos afixéramos ao hippie, ademais, xa estamos empatados con Cormelle. Non te preocupes, xa botei as contas. Sí? Sí. Cando vas mercar a finca? Pois, mira, calculo así por riba que saltando de leira en leira, preito mediante, podo votar 157 anos, máis ou menos. Home, que casualidade. Ao mesmo tempo que eu penso votar en Portozás. Ah, sí? Pero que caladiño tiñas, Manolo. Deimos ter que por clases de baile no Varadoiro. Ai, eu apúntome. E ti, Manolo, onde aprendiche a bailar o vals? A ti, Loli. Eu que, Sus? Sí ou sí? Ai, que cousa está, Susiño. Eu non podo máis. Ni como me puxi. Xa, a mí. Xa, sinto. Ois, o que fui man de santo foi o que dixeches que papá era un santo para os indios da Ló, Que, justoute. Fui oportuno, Oportuno non, fulminante, mio que che digo. Pero que saibas que a ti tamén che teño moi en conta lá, así que a ver cando vas a darlles unha visita. Pero a min póñeme medo dos avións e os bichos, Paula, eu estou ben aquí. É que non hai ningún proxecto por aí. Pero che pouco botarche unha pesa, un paso dobre, morena, veña, ou prefires a papá? No, papá está ben como está. Pois daquela, colle. Mil homes. Bruxa. E cacique. Lurpia. Oh, miño. Ninguén é perfecto. E agora que? Faime unha pregunta máis fácil, non? Home, é un bon momento, non? Bailando un paso dobre para tomar decisións difíciles. E cando foron fáciles, Andrés? Nunca. Por iso estamos afeitos. A estar separados. Xa non. Xa non, mentres dure o baile. Pois entón aproveitemos o momento, non? Pitusa está ben de saúde, gracias. Bailas. Pensei que non me ias pedir nunca, Evaristo. É que estaba algo desestabilizado polo sardiñado e os calores e todo. Mais vale tarde que nunca. Home, nunca choveu que non escampara, logo non. Que terribles. Terribles son, pero para botar un pé a min sempre me tras a man, Pois cun que é un millor, Cangina Mariluz. Papi, fillo único. Alá, os fillos únicos que son, a ver. Son os consentidos, pensan que son a hostia da peniña, que? Non. Pois ti saiche ben. Porque eu
son excepcional, entendes? Ainda por riba eu collín a manco, entendes? Ai, Eu non claro. son fillo único. Pobrecito. Mira, imagina algo bo. Que? Que imagines algo bo. Eu imagino algo bo se ti imaginas algo perfecto. Ai, pero se ti xa es perfecto. Sabes o que imagino eu? Que? Ti é máis seu de Tarzán e Jane, Collemos unha mona? Ok. Ignacios, sabedela a pomba dourada? Non imos saber, joder. Pero sabedelas todas, sodes unhas máquinas, meu. Veña, esta canción vai dedicada a María Jesús Seoane. Pitusa, vai, a Pitusa. Non, que é a que máis gasta de todo Portosás, Veña, Juan, 2, 3, 4, 5, agora vai, Ignacios. No niño novo do vento hai unha pomba dourada. Ten ar de flor recente, casi que recién casada,